Terra plana, cuestións frecuentes, por Eric Dubay. Xiroscopios. Os xiroscopios son instrumentos de precisión que consisten nunha roda montada dentro de 2 ou 3 cardáns que proporcionan un apoio para pivotar e permitir que a roda xire arredor dun só eixe. Mentres todo o artiluxo se move e cambia de ángulo, os cardáns móvense e cambian en consecuencia, pero a roda interior nunca cambia o seu ángulo con respecto ao seu marco de referencia inicial. Esta propiedade única chámase rixidez no espazo, o que significa que a roda interior mantén a súa orientación e eixe de rotación en relación co espacio e non coa superficie da Terra. Isto significa que se a base dun xiroscopio se pon en movimento co seu eixe en posición vertical e logo se coloca sobre unha mesa durante 6 horas, debería xirar 90 grados xunto co xiratorio globo terrestre. A medida que o globo xire baixo o xiroscopio durante 6 horas, o eixe debería moverse lentamente e cambiar de vertical a horizontal. Este experimento foi probado moitas veces con varios vídeos completos dispoñibles online e nunca cambia o eixe vertical do xiroscopio en absoluto. Se o modelo heliocéntrico fora certo, o xiroscopio non só detectaría o suposto xiro de 1000 millas por hora, 1852 km por hora do globo, senón tamén o de 67.000 millas por hora, 124.000 km por hora, arredor do Sol, a espiral de 500.000 millas por hora, 926.000 km por hora de todo o sistema solar arredor da Vía Láctea Galáctica, e o viaxe de infinitas millas por hora de toda a galaxia a través do universo. Dado que estes supostos movementos nunca se rexistran nos xiroscopios de precisión, é claro que, ao igual que a Terra bola xiratoria na que se basean, non existen. Os xiroscopios tamén son a tecnoloxía que sustenta os sistemas de guía inercial e os indicadores do horizonte artificial dos avións. Cando os avións militares están realizando xiros no aire e demais acrobacias parecidas a peleas de cans, o horizonte artificial permite aos pilotos ver facilmente a súa orientación exacta en relación coa Terra, sen ter que depender de mirar pola ventá. Se a Terra fora realmente unha esfera, nun avión que simplemente voara a nivel, horizontalmente, os indicadores do horizonte artificial deberían mostrar unha disminución constante a menos que os pilotos corrixan constantemente as súas altitudes cara abaixo para non voar en forma recta o chamado espazo exterior. Por exemplo, un piloto que viaxa 500 millas por hora, 926 km por hora, sobre un globo terrestre de 24.900 millas, 40.072,6 km de circunferencia, tería que descender un promedio de 2,77 pés por minuto, 84,42 metros por minuto. Do contrario, nunha hora, o avión estaría 31,5 millas, 50,69 km, máis alto do desexado. De feito, se a Terra fora realmente unha pelota, non debería haber ningunha razón para usar cohetes para ir ata o espacio exterior, pois con que un simple avión voara en liña recta a calquera altitude durante o tempo suficiente, acabaría ali inevitablemente. 6. Compases. A brúxula, ou compás de mariñeiro, é outro instrumento de precisión que só pode funcionar nunha terra que sexa unha planicie nivelada, pero volvese unha ferramenta sen sentido nun globo. Toda brúxula apunta simultaneamente ao norte e ao sur sobre unha superficie plana e debe manterse plana para funcionar. Sen embargo, afírmase que sinala dous polos xeomagnéticos que se moven constantemente en extremos opostos dunha esfera xiratoria
que se orixinou dun suposto núcleo de metal fundido. Se as agullas da brúxula foran realmente atraídas en dirección ao polo norte dun globo, a agulla sur, oposta en realidade, estaría apuntando cara arriba e cara ao espazo exterior. Do mesmo modo, os observadores que sosteñen unha brúxula na Antártida estarían na parte inferior da bola, polo que, para mostrar o norte, a agulla tería que apuntar cara abaixo aos seus pés. Se o chamado Polo Sur na Antártida fora verdadeiramente o polo sur dun imán, os observadores poderían camiñar en círculo de espaldas ao polo sur e facer que as agullas da súa brúxula mostren que o norte está fronte a eles en todas as direccións. Esta proeza nunca se logrou e nunca se logrará porque o chamado Polo Sur é simplemente un punto arbitrario ao longo do xeo antártico marcado cun poste vermello e blanco, como de barbería, e rematado cunha pequena terrabola de metal. O tipo real de magnetismo presente na Terra é similar a un imán de anel, como o que se atopa dentro dos altavoces, que ten un polo norte central cun polo sur oposto que é a totalidade dos puntos da circunferencia exterior. Isto describe perfectamente o magnetismo da nosa Terra plana, mentres que a suposta fonte de magnetismo no modelo do globo emítese desde un hipotético núcleo magnético fundido no centro da bola, o que, según afirman para a súa conveniencia, fai que ambos polos se movan constantemente, evadindo así, para sempre, a verificación independente acerca dos seus dous ceremoniais polos. 7. Navegación plana. Os capitáns dos barcos na navegación de grandes distancias no mar nunca necesitan ter en conta a suposta curvatura da Terra nos seus cálculos. Tanto en navegación loxodrómica como en navegación ortodrómica, os dous métodos de navegación máis populares, usan trigonometría plana, non esférica, facendo todos os cálculos matemáticos baseándose na suposición de que a Terra é perfectamente plana. Se a Terra fora de feito unha esfera, tal errónea suposición daría lugar constantemente a evidentes inexactitudes. Sen embargo, a navegación loxodrómica funcionou perfectamente ben tanto na teoría como na práctica durante miles de anos, e a trigonometría plana demostrou unha e outra vez máis precisión que a trigonometría esférica para a determinación de distancias a través dos océanos. É tan comúnmente utilizado que en navegación, en teoría e na práctica, afirma: na práctica, apenas se utilizan outras reglas que as derivadas da navegación loxodrómica. A máis grande e seria obxección á navegación loxodrómica é que a lonxitude non se logra con precisión, aínda que na práctica lógrase con máis frecuencia que con calquera outro método. Tanto a altitude como a lonxitude son máis a miúdo e con maior precisión logradas ao asumir que a Terra é plana, máis que ao asumir que a Terra sexa esférica. Citando 100 probas de que a Terra non é un globo, por William Carpenter. Se a Terra fora un globo, un modelo pequeno de globo terráqueo sería o mellor porque sería o máis real que puidera tomar o navegante para levar á mar con el. Pero tal cousa sábese que non ocorre. Cun xoguete deses como guía, con certeza o mariñeiro naufragaría. Esta é unha boa proba de que a Terra non é un globo. 8. Construccións. Agrimensores, enxeñeiros, arquitectos e constructores nunca están obrigados a ter en conta a suposta curvatura da Terra nos seus proxectos. As plomadas utilízanse para establecer o datum vertical e logo úsanse nivelacións para establecer o datum horizontal
e colocar cimentos planos en grandes extensións. Se a Terra fora realmente un globo de tales proporcións, os constructores encontraríanse constantemente desviándose dos seus datum establecidos tanto verticais como horizontais. Pero en realidade, canais, ferrocarriles, pontes, túneles e outros proxectos de grandes dimensións sempre se dispoñen horizontalmente, a miúdo ao largo de centos de kilómetros sen ningunha consideración da curvatura e sen desviarse do datum establecido. Según o declarado polo topógrafo T. Westwood na revista Earth Review, na nivelación traballo a partir de marcas de ordenanzas ou niveis do canal para obter a altura sobre o nivel do mar. O enigma para min acostumaba a ser que ao largo de varias millas cada nivel era e é tratado en toda a súa lonxitude como o mesmo nivel dun extremo ao outro sen ter a menor consideración da curvatura. A canle de Suez, que conecta o mar Mediterráneo co Golfo de Suez no mar Vermello, é unha proba clara da non convexidade tanto da terra como das augas. O canal ten 100 millas, 193 kilómetros de largo, e non ten esclusas, polo que a auga dentro é unha continuación ininterrumpida do mar Mediterráneo ao mar Vermello. Cando se construíu non se tivo en conta a suposta curvatura da Terra. Foi excavado ao longo dun datum horizontal de 26 pés, 7,9 metros, por debaixo do nivel do mar, pasando a través de varios lagos dun mar ao outro, coa línea datum e a superficie da auga correndo perfectamente paralelas ao longo das 100 millas, 193 kilómetros. Outro bo exemplo é a ponte d'Union Kunshan, a ponte máis longa do mundo de pouco máis de 102 millas de longo, 164,1 kilómetros, que corre paralela ao río Yangtze e conecta as provincias de Shanghai e Nanjing. Esta ponte ten aproximadamente a mesma lonxitude que o canal de Suez e tamén foi construído sen ter en conta a suposta curvatura da Terra. Se a Terra fora, en realidade, un globo de 24.900 millas, 40.072 kilómetros de circunferencia, a trigonometría esférica dicta que o centro do canal de Suez e a ponte d'Union Kunshan sobresairía máis de 1.666 pés, 507,7 metros, máis alto que calquera dos dous extremos. O enxeñeiro Winkler foi consultado na revista Earth Review con respecto á suposta curvatura da Terra, afirmando que, como enxeñeiro activo durante moitos anos, vin que esta asignación absurda só está permitida nos libros de texto. Ningún enxeñeiro soñaría con permitir nada polo estilo. Proxectei moitas millas de ferrocarrís e moitas máis de canais e a concesión por curvatura nunca sequera se pensou e moito menos permitiu. Esta consideración da curvatura significaría que son 8 pulgadas, 0,2 metros de curvatura na primeira milla dun canal, 1,885 kilómetros, e aumentando en relación proporcional ao cadrado da distancia en millas. Polo tanto, un pequeno canal navegable para barcos, digamos de 30 millas de largo, 55,56 kilómetros, tería, por dita regla, unha asignación por caída de curvatura de 600 pés, 182,8 metros. Pensemos niso e non creamos que os enxeñeiros son tan tolos. Nada polo estilo se permite. Non pensamos en ter en conta 600 pés, 182 metros por cada liña de 30 millas, 55 kilómetros de ferrocarril ou de canal, como tampouco perderíamos o tempo tratando de cadrar o círculo. Os ferrocarrís son outro exemplo de proxectos de construcción a gran escala abarcando centos ou incluso miles de millas,
traballando desde unha liña datum e sen desviarse en toda a súa extensión. A compañía do Canal de Navegación de Manchester, nun comunicado oficial publicado na revista Earth Review, confirmou: é costume nas construccións de ferrocarrís e canais que todos os niveles sexan referidos a un datum, un nivel básico, que é nominalmente horizontal, e así se mostra en todas as seccións. Non é práctica habitual, ao diseñar obras públicas, ter en conta a curvatura da terra. Como exemplo, o ferrocarril London and Northwestern forma unha liña recta de 180 millas, 289,6 kilómetros de longo, entre Londres e Liverpool. O punto máis alto do ferrocarril, a estación de Birmingham, está a só 240 pés, 73,15 metros, sobre o nivel do mar, pero se a Terra fora en realidade un globo de tales proporcións, o tramo de 180 millas, 289 kilómetros de río, formaría un arco co seu punto central en Birmingham, elevándose máis dunha milla, 1,6 kilómetros, a 5.400 pés completos, 1,64 kilómetros, sobre Londres e Liverpool. Un agrimensor e enxeñeiro de 30 anos, na publicación do Birmingham Weekly Mercury, dixo: estou exhaustivamente familiarizado coa teoría e a práctica da enxeñería civil, e por intolerantes que poidan ser algúns dos nosos profesores na teoría de topografiar de acordo ás reglas prescritas, é ben sabido entre nós que tales medidas teóricas son inviables en calquera ilustración práctica. Todas as nosas locomotoras están deseñadas para funcionar no que se pode considerar como niveis reais ou planicies. Por suposto, hai pequenas inclinacións ou gradientes aquí e alá, pero sempre están definidas con precisión e deben atravesarse con coidado. Calquera cousa que se acercara a 8 pulgadas, 20,32 centímetros por milla, 1,6 kilómetros, aumentando como o cadrado da distancia, non podería ser realizado por ningún motor algunha vez construído. Comparando unha estación con outra en toda Inglaterra e Escocia, pódese afirmar que todas as plataformas están no mesmo nivel relativo. A distancia entre as costas do leste e as do oeste de Inglaterra pode fixarse en 300 millas, 482,8 kilómetros. Se a prescrita curvatura fora de feito como se representa, as estacións centrais de Rugby ou Warwick deberían estar cerca de 3 millas, 4,82 kilómetros, máis alto que unha corda tirada das súas extremidades. Se tal fora o caso, non se podería atopar un só conductor ou fogoneiro dentro do reino que se fixera cargo do tren. Só podemos rirnos dos lectores que, en términos de seriedade, den crédito a proezas tan arriscadas como facer circular trens arredor de curvas esféricas. As curvas a nivel son o suficientemente perigosas. As curvas verticais serían 1000 veces peores e cos nosos ferros rodantes construídos hoxendía físicamente imposibles. 9. Fotografía de larga distancia. Constantemente podemos observar obxectos a distancias increíblemente largas, máis alá do que sería posible se a Terra fora un globo de tales proporcións. Introducindo a altura e a distancia da vista dun observador nunha calculadora de curvatura terrestre, é fácil verificar canto debería estar oculto un obxectivo nun globo terráqueo. Por exemplo, a miúdo é posible ver o horizonte de Chicago desde o nivel do mar a 60 millas de distancia, 111,1 kilómetros, a través do lago Michigan. En 2015, despois de que o fotógrafo Joshua Novitsky fotografiara este fenómeno, varios canais de noticias afirmaron rapidamente que a súa imaxe era un espellismo superior,
unha anomalía atmosférica causada pola inversión de temperatura. Mentres isto certamente ocorre, a silueta dos edificios en cuestión estaba ben arriba e víase claramente, diferenciándose dun confuso espellismo ilusorio. En unha terrabola de 24.900 millas de circunferencia, 40.072 kilómetros, debería estar a un total de 2.400 pés, 731,5 metros, por debaixo do horizonte. En Xénova, Italia, desde só 70 pés, 21,33 metros, por riba do nivel do mar, en días despexados é posible ver as lonxanas illas de Elba, Gorgona, Capri e Córcega, que están respectivamente a 81, 99, 102 e 125 millas de distancia. 150, 183, 188 e 231 kilómetros. Se a Terra fora un globo de tales proporcións, as 4 illas nunca poderían ser visibles para tal observador, pois estarían ocultas tras 3.300, 5.200, 5.600 e 8.700 pés. 1,5, 1,7 e 2,65 kilómetros de curvatura na auga. Desde Anchorage, Alaska, a unha elevación de 102 pés, 31 metros, en días despexados, pódense ver tanto o monte Foraker como o monte McKinley, na súa totalidade desde a base ata a cima, a simple vista, a 120 e 130 millas de distancia, 193 e 209,2 kilómetros, respectivamente. Se a Terra fora realmente unha bola de tal circunferencia, ambas montañas deberían estar inclinadas cara atrás, desde o observador, coa metade inferior de cada montaña completamente fora da vista. Según cálculos verificables de curvatura, 7.719 pés dos 17.400 pés, 2,3 de 5,3 kilómetros de altura do pico do Mount Foraker, e 9.220 pés dos 20.320, 2,8 dos 6,1 kilómetros de altura do monte McKinley, deberían estar ocultos detrás dunha xigantesca protuberancia da curvatura da Terra globo. A fotografía con zoom de maior distancia que actualmente bate récords é o Pic Gaspard desde o Pic Finistroles á frioleira suma de 275 millas de distancia, 442,5 kilómetros, cunha altura de observación de aproximadamente 9.000 pés, 2,7 kilómetros, dos cales, basado nos cálculos de curvatura correctos, toda a montaña de 12.740 pés, 3,88 kilómetros, debería ser invisible detrás de case 6 millas, 9,6 kilómetros de terra curvada. Incluso máis recentemente, terraplanistas como J. Tolan Media estiveron filmando usando cámaras infravermellas con zoom a grandes alturas e capturaron lagos, montañas e outros puntos de referencia a distancias incribles de miles de millas. Se a Terra fora realmente un globo do tamaño que se nos di, moitos dos puntos de referencia fotografiados estarían ocultos incluso a máis de 70 millas, 112 kilómetros de terra curvada.